Eu xa vou por aquí. Porque eu sonche moi bajo. E os bajos sempre buscamos a maneira de buscar o atallo. Bueno. Por aquí. Vou quedar por aquí. A ti parece che ben, non? Bueno, señoras e señores, queridos amigos, vas a poder ter a sorte de poder escoitar unha vez máis e poder exhibir un pouco máis de cerca a estos músicos da Orquesta Os Satélites, vale? Estou ben aquí? Ou vou máis atrás? Que fago, Saavedra? É que é complicado. É que puxos o carnero onde tiñamos que estar nós. Sempre estorbando, chico. Hai un dito alá na miña terra que di: moito fai o que non estorba. Sí ou non? É verdade ou non? Bueno, señoras e señores, aquí ustedes, damas e cabaleiros, unha das últimas incorporacións á Orquesta Os Satélites, grandísimo músico como a copa dun pino, con todos vostedes o señor Maike Rivero. Aquí ao seu lado, un dos veteranos de verbena galega, coñecédolo de sobra, con todos vostedes o señor Juan Carlos Suárez Ordóñez. Por aquí está un pouco cambiado, porque foi un par de días á playa e pillou un sol. Pero é el. Leo Quindalán. A pelo. Sin micrófono. Bueno, vos empezar, se vemos que está, poñemos. A xente porque non está na carpa. Escapa o polvo. Pois ao polvo non se lle pode escapar nunca, hombre. Error. De que polvo fala? A ver, va, venga. Aí va. Xa saben porque tenlle medo ao polvo. Entón marcha. Tamén entendedes as cousas como queredes, Bueno, vamos ao chollo. Damas e cabaleiros, señoras e señores, desde Cuba, tierras cálidas, un dos trompetas máis guapos da verbena galega. Cuidado, o señor Noelio Rey. Pero non está aquí por guapo, está aquí polo que toca, Cuidado. Por aquí, desde Venezuela, señoras e señores, un home que recorreu as mellores orquestras do mundo, e faltaba unha, Orquesta Os Satélites. E dixémoslle nós, bueno, vamos a dar a oportunidade, ven pa aquí, a ver que tal o faz. De momento vai cumprindo, pero vai cumprindo cun nivel moi alto. Con todos vostedes, Robinson Ramos. De la capital, graba ahora, graba. De la capital, Santiago de Compostela. Cuidado. Tanto te está facendo un enterro como te fai bailar. Ai non, que va. Con todos vostedes, Emilio Solar. A pelo. Tamén. Sodes atrevidos, Venga, va.
Non lle aplaudades máis, que se non dan subido para arriba, que este justo lle polvo. Bueno, vamos a continuar. Cangas de Foz, vamos a ter unha canción desas bonitas de verdad. Podedes bailar, pero tamén é importante que escoitedes. Vamos a dedicar ya a todas as nais que están aquí esta tarde noite con todos nós. Vale, esto de así, música dos satélites. Nike.